Así é como estaba o local social de Burgo o pasado mes de febreiro, e así como está na actualidade. O alcalde Miguel Anxo Fernández Lores e o concelleiro de Obras, Demetrio Gómez, aseguraron esta mañá na súa visita ás instalacións que as obras estarán rematadas a finais do verán. Está pendiente de algúns remates da fachada para evitar o tema do, evitar o calor exterior, de alguna maneira, para que sexa máis ecolóxico desde o punto de vista enerxético, e nos queda máis ou menos un mes de remates de obra. Estamos moi satisfeitos, non? Aquí, este local vai a dar moitísimo xogo para todo tipo de actividades sociais, veciñais, e do propio Concello, de actividades que se queiran facer, de cursos, de reunións. Ten unha especie de aula grande que eu creo que caben casi 200 personas, 150, porque hai paneis que se retiran, e, por lo tanto, estamos contentos, non? O centro social contará cunha zona de estancia, unha cociña, 4 aulas para actividades, despachos e aseos. Na planta baixa tamén haberá un espazo para almacenamento. En total, 600 metros cadrados destinados aos veciños de Burgo. É un dos máis grandes do Concello, está, xunto con Estribela e Salcedo, probablemente sean dos máis grandes, estamos perto dos 600 metros cuadrados, 500 e moito metros cuadrados útiles de espacio, que ademais, eu creo que está con remates de altísima calidade, climatización, conexión de informática, proxectores, mobiliario urbano, cociña perfectamente equipada para facer cursos de cociña. Prácticamente non hai ningunha parroquia, ningún barrio grande da cidade que non teña un equipamento sociocultural perfectamente equipado para todo tipo de actividades. É moi importante desde o noso punto de vista porque estes espacios son os que xeneran cohesión social, xeneran xente se relaciona, se conoce, se forma, e iso é moi importante para a vida da cidade. A obra, que estará rematada no mes de agosto e que está financiada pola Deputación e polo Concello, supuxo unha inversión de máis de 600.000 euros.